Boas noites, chega o momento de repasar aquí en Canal Rías Baixas as noticias máis destacadas da xornada na Boa Vila. Comeza Pontevedra ás 10. A Consellería de Medio Ambiente renova a autorización ambiental de Elnosa. Dende hoxe, a empresa non pode utilizar mercurio para producir cloro, pero a Xunta deu o visto bo para que a compañía electroquímica cambie a súa tecnoloxía e continúe en Lourizán. Na súa resolución, Medio Ambiente dá un prazo dun mes para que Elnosa retire todo o mercurio que teña almacenado nas súas instalacións, polo que entenden que o risco ambiental verase minimizado de maneira inmediata. Ademais, o Goberno galego tamén establece as condicións que a empresa deberá ter en conta para rehabilitar o lugar no que está situada a fábrica, incluído os chans. Unha resolución que se realiza con independencia das licenzas, autorizacións e concesións necesarias para que Elnosa poida continuar en Lourizán, entre elas a prórroga que se solicitou a Costas. As Rías Baixas contaron cunha ocupación do 50% na Ponte da Constitución, uns datos que se sitúan por debaixo do estimado. A cicloxénese explosiva Ana tivo a súa repercusión neste resultado. O turismo rural, pola súa banda, acadou unha ocupación media de algo máis do 35%, 25 puntos máis que no mesmo período de 2016. A presidenta da Deputación deu a coñecer esta mañá os datos de turismo que nos deixou a Ponte da Constitución nas Rías Baixas. A provincia de Pontevedra contou cunha ocupación media do 50%, un resultado inferior ao agardado. A cicloxénese Ana tivo algo que ver nestes datos. Por debaixo do que se estimaba, fundamentalmente, isto aconteceu derivado da cicloxénese explosiva Ana, pois que fixo que moita xente pois non que tiña previsto chegar ou que tiña incluso reservados ocupación na provincia pois rexeitar a vir, non? En todo caso, e pese ao temporal, esta ponte seguimos a ter datos moi superiores aos do 2016, cando a ocupación hoteleira fora do 40%. Pese a isto, na Ponte da Constitución, Pontevedra contou con 10 puntos máis de ocupación en relación ao pasado ano. Por comarcas, o Salnés contou cunha ocupación media do 71,64%, Pontevedra do 61% e Caldas tamén do 61%. O turismo rural deixou datos positivos para a provincia, cunha media de ocupación do 35,14%. En canto ao turismo rural, se superaron neste caso as estimacións, xa que agardábamos unha ocupación media nestes establecementos superior ao 32% e obtivemos un 35,14%. Respecto a Ponte do 16, son 25 puntos máis que no ano 2016. Por lo tanto, seguimos con datos positivos en torno ao turismo. Con estes resultados, a presidenta lembrou que Pontevedra viviu neste 2017 os mellores datos turísticos da última década. Carmela Silva tamén anunciou, en relación a este sector tan importante para a provincia, que o 19 deste mes de decembro se presentará o Plan Estratégico de Turismo. O alcalde de Pontevedra informaba esta mañá de que o pasado xoves mantivo en Santiago unha reunión coa nai abadesa das Clarisas. O obxectivo deste encontro falar do futuro do convento de Santa Clara. Lores saiu satisfeito desta reunión e agarda ter novas noticias sobre este edificio no mes de xaneiro. E nada, ben, foi unha reunión agradable, en principio positiva na medida en que eles concordan con nós na necesidade de manter ese patrimonio, da dificultade para mantelo, e, polo tanto, nós deixamos abertas todas as posibilidades, non? O que pasa é que hai unha dificultade e é que eles aínda non decidiron definitivamente abandonar a ocupación do convento, inda que teñen serias dificultades para ocupalo. En xaneiro, dende Santiago, manterá unha reunión coa nai abadesa das Clarisas a nivel estatal e tamén co arcebispado. Neste encontro decidirase se as Clarisas deixan sen uso ou non o convento de Santa Clara de Pontevedra. A partir desa reunión, Lores informou de que se sentarán a falar sobre o futuro deste espazo que conta cun xardín de 12.500 metros cadrados. O alcalde de Pontevedra di que formulará varias posibilidades sobre a mesa, chegar a asinar un convenio para usar o espazo público a cambio de obras de mantemento ou darlle outros usos a este espazo. Dende o goberno local apostan por manter o patrimonio arquitectónico e tamén recuperar a zona de xardín deste convento.
O Partido Popular de Pontevedra vai presentar unha emenda á totalidade dos orzamentos municipais para 2018. O PP cualificou de antisistema a Lores e dixo que estas contas son as peores da era do BNG en Pontevedra. Os orzamentos debateránse en pleno este mesmo venres. Dende o PP teñeno claro, votarán non os orzamentos que o BNG levará a pleno este venres 15 de decembro. O concelleiro César Abal dixo que estas contas non son propias dun alcalde dunha cidade como Pontevedra. Observamos como el alcalde de Lores nos presenta un presupuesto en donde hace una declaración de intenciones más propia de un alcalde antisistema que de un alcalde que quiere gobernar para todos los pontevedreses. Nos preocupa especialmente las críticas que hace de todas las instituciones y sobre todo del Estado de Derecho. Se refiere a Europa como la Europa depredadora, se refiere a la represión del Estado español. Y a nuestro grupo cada vez nos pone más difícil intentar poder llegar a algún acuerdo con el grupo del BNG. O PP considera que estes orzamentos, que se levarán a pleno o día 15, son as peores contas da era do BNG na cidade de Lores. En donde tenemos que decir que son los peores presupuestos de toda la era Lores en Pontevedra. Una inversión pírrica para la ciudadanía de Pontevedra que le intentan ocultar, le intentan esconder gracias a los fondos europeos. Aquí nos detenemos un poco en la enmienda que realizamos, donde los fondos europeos que son concedidos hasta el periodo 2020 y poder ejecutar hasta el 2022, Lores hace uso de estos fondos, 9 de los 12 millones de euros que nos dieron, hace uso en un año. César Abal dixo que o rural de Pontevedra é o gran prexudicado. O rural o que se lle quitou, segundo o PP, máis de 2 millóns de euros en inversión. O concelleiro do Partido Popular tamén dixo que estes orzamentos contan con partidas señuelo, que non se converterán en ningunha realidade ao longo do vindeiro ano. Para contentar a muchos vecinos de Pontevedra y evitar las recientes quejas vecinales y protestas que se están produciendo ya en distintas zonas de la ciudad, utiliza una táctica que hemos definido como las partidas señuelo. Crea unas partidas con pequeñas cantidades, por ejemplo para Mollabao, por ejemplo para Oreiro Crespo, por ejemplo para Lepanto, pero es para no hacer nada. El próximo año no va a haber proyecto para Mollabao, no va a haber reforma para Mollabao, no va a haber reforma para Lepanto, ni va a haber reforma para Oreiro Crespo. Pese a esta emenda a totalidade, todo indica, coa abstención do PSOE e da Marea, que estas contas do goberno local sairán aprobadas este venres co voto favorable do BNG. A cicloxénese explosiva Ana deixou 52 intervencións directas no Concello de Pontevedra. O voceiro do goberno local informou de que se tratou en todos os casos de incidencias menores. Debido a este temporal, a situación da seca vai indo a menos. O caudal do río Lérez conta con máis de 60 metros cúbicos por segundo, 4 veces máis que na mesma época do pasado ano. A cicloxénese Ana deixou máis de 150 chamadas á Policía Local de Pontevedra e 52 intervencións no Concello. Pese a isto, o voceiro do goberno local informou de que foron todas incidencias de carácter menor. Estamos falando de algunha caída de árbores, de vallas que se desplazaron, de colectores que tamén se desplazaron, de ramas de árboles, algunhas tellas, algún poste de telefónica, algunha sinal de tráfico, algunha louseta, tamén en alumeados navideños, é dicir, en definitiva foron deste estilo as incidencias que houve, non? O que tamén trouxo esta cicloxénese foi auga. O Potillón está na actualidade ao 100% de reservas polo que están tirando del nestes días de choiva co fin de consumir esa auga e non estragala. Unha xornada de onte onde o Lérez contou cunha altura en momentos puntuais de 6 metros. A parte desa altura de 5,99 metros, pois tamén nun momento punta traía un caudal de 315,58 metros cúbicos por segundo. Eso así, para facernos unha idea, é dicir, en un minuto abastecería toda a población de Pontevedra. É dicir, vamos, unha cantidade importante de auga que traía o río, non? O caudal do río Lérez estaba esta mañá en 60,86 metros cúbicos por segundo, 4 veces máis na media coa que conta nesta época do ano.
e o caudal ás 11:20, é dicir, 10 minutos antes de vir para aquí, estaba en 60,86 metros cúbicos por segundo. É dicir, moi superior á media desta época, que é dicir, pois 4 veces máis á media desta época do ano, non? Ou do que da media dos últimos 4 anos era 16,98 e neste momento temos casi 61, que é dicir que está como 4 veces máis, non? Con esta situación, as medidas adoptadas pola alerta de seca levántanse no Concello de Pontevedra, un concello que seguirá tirando nestes días do Pontillón do Castro. No momento que baixe o 95%, volverían a tirar do río Lérez. Comisións Obreiras cree que o convenio de colaboración para a cidade infantil Príncipe Felipe, asinado entre a Deputación de Pontevedra e a Xunta, só serve para sair do paso. Así o indicaron os responsables da central, que tamén aproveitaron para reclamar que o centro acolla a máis menores. Dende Comisións Obreiras creen que o convenio entre a Xunta e a Deputación é unha oportunidade perdida para buscar solucións ás moitas necesidades sociais dos concellos da provincia de Pontevedra. Denuncian que non se está a ter en conta un número de familias desestruturadas ou con problemas de adaptación que poderían ter cabida no Príncipe Felipe. Este convenio de colaboración é un convenio de colaboración para salir do paso, sin implicarse políticamente, nin por parte da Diputación, nin por parte da Consellería, posto que, como ben vemos, hai un moi importante número de espacios e plazas vacías no Príncipe Felipe. Entenden dende o sindicato que o convenio foi pechado en falso e que a día de hoxe é un luxo manter o centro por baixo da súa capacidade. Segundo os datos achegados por comisións, das 274 prazas das que dispón, só están ocupadas 198. Demandan que o centro traballe ao 100% da súa capacidade porque consideran que co mesmo gasto se podería atender a moitos máis menores, xa que, segundo din, o número de traballadores se mantería. Nós o que consideramos é que a Consellería debería tamén de facerse cargo de unha maior financiación. O aporte de espacios vacíos por parte da Diputación deberían de ter unha colaboración en canto a financiación por parte da Consellería para ocupar o resto de espacios. Segundo o acordo entre a Administración Provincial e Autonómica, dos máis de 10 millóns de euros orzamentados para o Príncipe Felipe, a Xunta vai aportar uns 780.000. O centro dependente da Deputación de Pontevedra comezará a rexerse polo novo convenio 1 de xaneiro. Será a partir dese día cando a Xunta faga efectiva a súa renuncia a facer uso do servizo da unidade de primeira acollida e acate tamén que os informes técnicos do persoal provincial sexan determinantes á hora de decidir a entrada ou saída de menores do centro. Ademais, a partir dese primeiro día de 2018, o Príncipe Felipe deixará de acoller menores violentos ou conflitivos. Tempo agora para repasar de xeito breve outras noticias do día en Pontevedra. A folga de examinadores das probas prácticas do carné obrigou a suspender 2.400 exames de conducir en Pontevedra. O centro da capital é o de referencia para todo o norte da provincia. Tráfico incrementou os servizos mínimos, pero a medida case non tivo efecto polas vacacións de varios traballadores. A folga para reclamar melloras salariais arrincou a mediados do mes de xuño. A Policía Local de Pontevedra iniciou hoxe unha campaña especial de control da taxa de alcohol e de presenza de drogas en condutores. As medidas prolongaránse ata o 17 de decembro, coincidindo cos días en que se celebran a maioría das ceas de empresa. Estes controles realizanse coa colaboración da Dirección Xeral de Tráfico, que apunta que 2 de cada 3 delitos contra a seguridade viaria están relacionados co alcohol. A Deputación de Pontevedra pon en marcha 2 novos obradoiros do programa Tecendo Lazos promovido polo Servizo de Cohesión Social e Xuventude da institución provincial. En total, 48 persoas beneficiaránse desta iniciativa, que ten por obxectivo fomentar o envellecemento activo das persoas maiores e impulsar as habilidades sociais e a empatía dos máis novos. Pois así rematamos por hoxe este tempo de noticias. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas pola súa atención e deica mañá.